Vou comezar este relatorio cuns poucos datos dunha enquisa da Confederación Ampas Galegas fixo a finais do curso pasado. As preguntas que vou explicar están dentro dun contexto xeral sobre a educación no rural. Responderon 620 familias, fundamentalmente do medio rural, aínda que non limitamos a participación, e estamos a falar máis ben de infantil e primaria que de secundaria. Por axilidade, vou dar só os datos maioritarios, cando os sempre ou case sempre superaran os nunca ou case nunca. Que nos din as familias? As diferentes preguntas. As nenas e nenos falan galego na casa? Pois sempre ou casi sempre un 46,4%. Na aula, un 53% falou sempre ou casi sempre. E no recreo, baixamos un 44,7%. Na rúa, ainda baixamos máis, a un 41,9%. Preguntamos tamén polo profesorado, e o profesorado na aula dinos as familias, se supón que a través da información que lle transmiten as súas fillas e fillos, que falan en galego sempre ou casi sempre un 52,5%, e nos recreos incrementan esa porcentaxe ata o 55,2%. As familias tamén lles preguntamos, fixemos 3 preguntas directas. As nenas e nenos falan cada vez menos galego, o 58,1% están de acordo. As nenas e nenos deixan de falar galego segundo van medrando, o 51,1% están en desacordo. As nenas e nenos falan menos galego cando comezan na escola, o 60,4% están en desacordo. Se facemos unha lectura rápida destes datos, deducimos que no contexto rural as varianzas entre os diferentes contextos non son demasiado exageradas, pero a supervivencia da lingua galega está claramente en risco. A lectura podería ser que as nenas e nenos que comezan falando en galego continúan facendo unha porcentaxe elevada, pero que ese grupo é cada vez menos numeroso. Que a mocidade galega non fala en galego é un feito demostrado polos numerosos traballos que de acotío están a lembrar. Que non o fala porque non quere facelo semella ser tamén unha realidade indiscutível. Porén, non é tan indiscutível a razón pola que non quere utilizar a súa propia lingua, máis aínda se comparamos a esa mesma mocidade coa doutros lugares non tan arredados nas que a lingua é sinal de orgullo e identificación. Ou quizás sexa iso. A mocidade non utiliza aquilo que detecta como obsoleto ou non actualizado. De xeito ordinario desfaise do que entende como superado, como propio de outras xeracións, que é tanto como dicir de outras ideas xa aprobadas, utilizadas e esgotadas. Esa idea serve tanto para a lingua global como para os usos particulares de calquera lingua que se utilice. As palabras que soan velleiras non son de cobiza, marcan negativamente no grupo social e iso é o peor pesadelo de todas as mocidades. É sorprendente para as familias observar como iso ocorre hoxe en día mesmo co inglés, onde as nosas fillas están a corrixir o que nós estudamos hai décadas, dicindo de seguido papá, iso dicíase antes, e ese antes lévanos directamente a un pasado morto e enterrado no seu maxín. Que dicir xa do español? Lingua franca entre a mocidade que non por iso deixa de estar constantemente corrixida por palabras e perífrases de calquera outra lingua que soen máis amazing ou máis cool. Non é a única característica. A mocidade non só é moderna e actual, tamén é global, non ten lindeiros mentais, boa cousa, por certo. E por iso desatende tamén aquel xeito de expresión que non a conecta coa totalidade, cunha totalidade que expresamente, hai que o dicir, só está formada pola parte atractiva da humanidade, pola parte que marca as pautas comerciais de consumo polas que se rexe a sociedade moza de cada momento, tamén a adulta, ninguén pense que fago distingos, o que ocorre que aquí só estou falando da mocidade. Nesa totalidade parcial non ten cabida aparentemente o galego, tampouco o español ten demasiada, por certo. Hai máis cousas. A sensación de que falar galego cando se remate a infancia é unha expresión aberta de ideoloxía demostrada. Hai, obviamente, unha parte da mocidade que fai a expresión libre do seu pensamento político, sexa cal sexa a orientación deste, pero hai unha maioría que prefire non etiquetarse, nin moito menos que etiqueten. Esta idea é falsa. Non fai falta dicilo, pero está aí e pesa. A identificación, aínda hoxe en día, cun rural pouco avanzado. Existe, e sabemos, un rural moderno e actual, e as súas habitantes non están en absoluto lonxe do común. Pero non é ese o rural que se identifica co galego. Tamén é unha idea falsa, pero tamén está aí e tamén pesa. O grupo social, porque eu non fago que ninguén fai, aínda que é probável que individualmente cada quen fixera de boa gaña ao contrario. Iso notase moito na transición da ESO ao bacharelato e máis aínda a universidade,
cando o contexto comeza a significar menos e a defensa do propio vai gañando importancia. Por iso estamos a observar, esperanzados, por certo, como se recuperan falantes a partir desas idades. A inseguridade no coñecemento propio. Moita da mocidade xa non herdou a lingua dos seus e non ten puntos de referencia externos que lle outorguen seguranza no seu emprego. Todo falta en galego. Non hai música en galego, non hai cinema, non hai banda deseñada, non hai xogos. É complicado lanzarse a falar unha lingua que se sinten moitas veces como sós nesa decisión. A molestia que causa a imperiosa necesidade de vivir en dúas linguas á vez. Non podes facer unha procura en galego na internet porque non terás todos os resultados que queres, menos aínda se a túa procura é sobre tecnoloxía ou moda en calquera das súas variantes. Tampouco podes mercar en liña en galego ou coller unha entrada para ver unha película, nin moito menos participar en redes sociais que semellan feitas para o desleixo da nosa lingua. E para que vas vivir en dúas linguas cando podes vivir nunha soa sen problema? Vela aí realmente a cuestión, poder vivir nunha soa lingua sen problemas e que esa lingua non sexa o galego. Cando se falaba galego neste país dun xeito maioritario, e calquera de nós podía lembrar a unha avoa que se o fixo, desenvolvías unha vida normalizada nesa lingua. Só tiñas que transixir cando falabas coa autoridade, e aínda daquela o cambio era para un idioma que nin español era no pensamento de quen utilizaba, porque era algo que sumaba unhas verbas rituais que se utilizabas naquel contexto e tras lo que logo retornabas á vida de teu. E esa vida estaba en galego necesariamente, porque esa realmente era a forza que tiña. A vida cotián tiña que facerse en galego. Era como sabían comunicarse, era como conseguían entenderse. Os que xa peiteamos canas, aínda lembramos como non hai tanto en determinados contextos todo o mundo necesitaba falar en galego, mesmo que non o falaban nunca, porque era o único xeito de se facer entender. Mas agora xa non é así. Agora, e xa hai anos disto, unha persoa que fale absoluta e teimosamente en español non vai ter ningún problema na súa vida diaria na Galiza. Moito antes de aprender nós todos a falalo con naturalidade, aprendemos a permitir que outras falaran en español e adaptámonos. Deixamos de ter como necesaria a propia lingua e aí demos o primeiro gran paso para perdela. Semella que estou a apartarme da mocidade, da infancia, da escola, da aprendizaxe e da castelanización das meniñas e meniños, e para iso está a xornada, mas non é tanto que me aparto. O que quero dicir é que as nosas fillas e fillos aparecen á vida nun mundo moi diferente do que fixemos ata hai uns anos. Moitos deles aparecen de cheo nun mundo que vive a marxe do galego, mesmo chegan a non escoitalo na súa primeira infancia mentres non se escolarizan, e mesmo, subindo aínda outro chanzo, chegan a descoñecelo cando topan con el na etapa escolar, a non saber que iso é outra maneira de falar e escoitar, e por iso identifican a lingua cunha outra materia que hai que aprender, o galego é como o inglés, como as matemáticas ou como as ciencias. O problema novamente está no que hai, non en como se vive. Sempre dicimos, e as estatísticas afírmano, que a escola castelaniza. Mais eu penso que habería que fazer unha valoración máis ampla desta castelanización. A escola, ou agardaría en algúns casos, é o primeiro lugar onde te xuntas cos teus. Por moito parque, moitas curmás e moitas fillas de amizades familiares que teñas, onde atopas un grupo heteroxéneo de descoñecidas semellantes a ti é na escola. E ese grupo de descoñecidas ten unha característica fundamental, é un microcosmos da sociedade real. Para os que defendemos a escola pública como a única organización educativa merecente de respaldo e defensa, o maior valor é precisamente a súa representación do que hai aí fora. Mandamos as nosas fillas á escola para que vexan o mundo e se xunten con el. Tamén para que aprendan, por suposto, pero iso nun primeiro momento é menos relevante. O que queremos é que estean con outras nenas e nenos, que fagan a aprendizaxe da convivencia e a vida compartida. E esa vida compartida non está en galego. O único problema da escola neste momento non é ser un elemento castelanizador, é non asumir a súa obriga cultural de ser un elemento galeguizador. Renunciar ao seu carácter normalizador dunha lingua que representa a identidade do seu alumnado, o seu vencello co medio que deben coñecer, e promover no alumnado a seguranza de que é nesa lingua onde mellor van poder expresarse a si propias. O alumnado ten que interiorizar que o galego non é limitativo, non é desaxeitado en ningún contexto, non impide desenvolver ningunha actividade. Teremos que coller préstamos de outras linguas, e cal non o fai? E haberá que ir creando expresións que se movan na modernidade con naturalidade.
aínda que iso implique deixar para as vitrinas aquela parte da lingua que só represente as realidades superadas outramente, como calquera outra lingua. Non temos unha lingua que haxa que limpar de ningún lixo inaceptable. Non hai sensación ou sentimento que non teña en galego unha expresión velida. E tampouco temos unha lingua morta, aínda que quizáis estea a dar as primeiras mostras de estar en risco de morte. O galego non é aínda como outras linguas a piques de desaparecer. Estamos ben vivos e activos moitos miles de galegas e galegos que o falamos de acotío e que non notamos eivas na nosa comunicación por o facer. Entón, por que perdemos falantes entre a infancia e a xuventude? Por que as nosas nenas e nenos se non falan en galego ou se falan están dispostas a abandonalo en canto aparece un contexto en español? Non vou descubrir o que xa está moi explicado. Perdemos falantes porque non hai ningún interese político e económico en que os conservemos. Perdemos falantes porque a fórmula de non facer nada para enfrontar un problema é moitas veces a solución máis doada para que ese problema desapareza, aínda que esa desaparición tamén traia de seu a perda da oportunidade de resolvelo en positivo. Non podemos esquecer que a solución máis cómoda, a solución máis económica, de ter un mundo onde haxe unha única lingua franca para o comercio, onde se abaraten custos nas transaccións facendo que faga falta para conseguilo, tamén destruir un idioma, onde non sexa mester subtitular as películas ou incluir unha lingua máis nas portadas dos produtos que mercamos. A solución máis doada sempre é a que arrasa coa cultura e coa diversidade, a que se abandeira de normalidade, pero dunha normalidade feita a medida de que se beneficie dela. Non vai ser a economía quen defenda o galego, iso sabémolo, máis ben irá detrás da demanda real que poida xurdir. Por iso, o remedio terá que vir máis ben da acción pública, da acción política e da acción educativa. Coñecemento do propio, orgullo de noso, coñecemento da singularidade galega, identificación coa nosa contorna, a nosa historia, os nosos costumes e a nosa maneira de entender a vida. Comprensión fonda de que a lingua é a nosa mellor ferramenta e a nosa creación máis grande, que non é mentira que calquera lingua serva para comunicarse, pero que sí que o é que calquera serva para facernos entender íntegramente, porque ese paso íntimo está reservado á lingua de cada quen. Todo isto son valores que positivamente teñen que ser absorbidos polas novas xeracións para que o uso do galego sexa novamente a normalidade deste país noso. E a escola? A escola é unha ferramenta imprescindible na creación desta normalidade recuperada, pero non vai ser a ferramenta fundamental porque, como xa comentei antes, non pode desentenderse da realidade que a conforma. E tampouco pode desentenderse da administración que a organiza. Mentres a política galega e a española na parte que lle toca non entenda que a defensa e a promoción da lingua galega é unha das máis claras razóns da súa existencia, é difícil que pensemos que se van ditar normas e derrogar outras que faciliten o único contexto normalizador posible, a inmersión lingüística absoluta en galego no eido educativo, nomeadamente nas primeiras etapas da educación. E absoluta quere dicir desbordando as aulas, chegando aos patios, aos xogos, aos recreos, ás citas e as referencias. Falalos sempre, lelos sempre, escoitalos sempre dentro da escola. Albert ten abondo para incorporar outras linguas na simplificación e no estudo, pero ten que ser logo de crear o substrato vital galego. Medrar dende o noso e non construir sobre o alleo porque chegaremos máis longe. E para iso fai falta unha escola, unhas familias e uns docentes conscientes e entregados, pero sobre todo fan falta materiais en galego, audiovisual en galego, textos de estudo en galego, referencias musicais, teatrais, deportivas e sociais en galego. E todo iso ten que organizalo unha administración galega e que defenda unha identidade galega. Ninguna destas cousas é por si mesma a solución, pero si o será a mestura de todas estas cousas. Volveremos falar en galego cando se construya unha sociedade que o permita, non antes, pero é nesa construcción onde temos que estar todas xa mesmo. Moitas grazas.